O Departamento de Servizos Sociais do Concello de Lalín colabora coa Carreira da Muller, unha iniciativa que se desenvolverá en toda Galicia o 23 de maio en sinal de apoio ás vítimas do cancro de mama. Unha chamada á reflexión e a pensar no problema cada vez máis extendido, tamén cada vez máis tratado, como é o cancro de mama. Esta carreira é unha carreira solidaria na que van a participar, prevese as expectativas é que participen en torno a 59.000 mulleres que participen nesta actividade, me refiro nas 8 cidades. De Lalín sairán autobuses dende a Praza da Igrexa o mesmo día 23 de maio ás 8 da mañá. Na carreira poden participar tanto homes como mulleres. A inscrición pode facerse xa nas dependencias municipais cunha cota de inscrición de 5 euros. 1 euro irá para a Asociación Española contra o Cancro. A marcha partirá do Monte do Gozo e rematará na Praza do Obradoiro Compostelá.